Noia acollerá este domingo a segunda edición da Mini BTT Ría de Noia, organizada pola Peña Ciclista Toxo. A actividade arrancará ás 10 da mañá na zona de Monte San Lois. Destinada a nenos de 3 a 14 anos, haberá un total de 5 categorías, con percorridos acordes ás súas idades, agardándose unha participación próxima aos 300 nenos. Será a partir das 10 da mañán e se está encarado para rapaces de 3 a 14 anos, divididos en 5 categorías diferentes, que a prueba transcurrirá nun circuito duns 2 km aproximadamente, adecuándose ás voltas a cada categoría. Os máis pequenos dan 2, os seguintes 4, hasta 5 voltas. Contamos con un límite de 300 participantes, dos que os días de hoxe xa pasa dos 200 participantes. A actividade conta coa colaboración do Concello. Celebrarase tamén no antigo campo de fútbol que está subindo para o San Lois, que se estuvo acondicionando a zona nestos días e ali se celebrará. Agradecerlle, dende o Concello, tamén á comunidade de Montes de Boa, que puxera toda a súa man para que os toxos pudersen organizar este evento infantil, este evento para os máis cativos. Queremos agradecer ao Club Toxo unha vez máis pola organización desta proba e animar a todos os nenos a que participen e veñan a disfrutar deste deporte.